me pareceu unha idea moi interesante e abrir camiño pois eso para futuras veteranas que pois que por X motivos teñan que deixar o fútbol ou porque non poden, non están a nivel de competir e demais, e aquí teñen unha opción. Pero bueno, como calquer outro partido, por medo a fallar e así, pero moi ben, a verdade que moi ben. En canto a físico, sí que notas un pouco a diferencia, en canto a mí, falando personalmente, pero estuvo moi ben, o sea, tampouco, o sea, foi como outro partido, un partido máis. Desde que eu empecé, pois cambiou moito, moito, moito. Cando antes, fai, non sei, 15, 16, 17 anos, era raro, literal, que unha muller estuvera xogando ao fútbol. Non había equipos que tuveran equipos femeninos. Ahora, hoxendía, por aquí arredor, pois xa, está moito máis normalizado. É como un deporte máis, non é, eres marimacho ou... Non, é un deporte máis, eu creo que sí, que queda camiño, obviamente, pero creo que se dou, bueno, do pasado a ahora, pois hai moito cambio, verdad. Incluso, imagínate, formar unha liga solo de veteranas. Está máis complicado, pero bueno, estaría ben. Isto para min é unha cousa espectacular. Eu levo no fútbol moito tempo, bueno, no fútbol modesto, lógicamente, vale? E que Sara pudiera xogar con nós, a verdad que para min foi unha cousa espectacular. Primeiro, porque é unha rapaza que conozco desde que pequena. Segundo, porque o pai leva xogando con nós desde que fixemos o equipo fai pois, a porra de anos. E terceiro, porque penso que as mulleres podan xogar no fútbol veterano é unha cousa moi, moi importante. De feito, eu quero lle dar as gracias á Federación Galega por apostar por este formato dunha competición mixta. É unha cousa que realmente levamos que a sociedade demandaba, lógicamente, vale? Porque rapazas con a partir de 30 anos pois xa non igual tiñan un nivel de competición pois para competir en ligas de mulleres ao alto nivel, e os veteranos é unha forma de poder salir ao campo, poder volver a entrar. O sea, é unha normativa moi ventaxosa para personas como nós que xa a física xa non nos respeta tanto. Entonces, a verdade que a noticia de que Sara, e ojalá sea moitas máis, xogue ao fútbol veterano é fantástica. Creo que calquera das que chegaron a conseguir o que elas quixeron. Teño unha amiga que se chama Jennifer Lores, que, bueno, ela leva xogando desde os 5 anos ou así, e jolín, poder haber empezado con esa edad e agora estar no máximo nivel de fútbol sala, pois, olle, é de admirar. Se lle gusta, que non o deixe polo que lle poidan decir, nin que adiante, que se lle gusta, se é o deporte que lle gusta, pois non ten por que deixar de facelo.